e compañeros de traballo. Sí, bueno, este xa ven de familia, non? Xa era meu abuelo carniceiro e ganadeiro, a miña abuela. Pasou a meu pai e a meu tío, que son os fillos que tiñan, e agora estamos nos dous. E que tal é traballar entre primos? Porque a veces traballar ca familia é che complicado. Hai días, pero bueno, bastante ben, levase moi ben. A túa vida discurre por aquí horas e horas e horas. Hai máis horas boto aquí cos animales ca eu facendo vida por aí adiante. Hai xente que nace cun cacho de pan debaixo do brazo e nós nacemos casi cun caldeiro de leite das vacas. E o pai de cal? De Óscar, Entón, eres o tío de Alex. e tío de Alas. Eles criaronse no medio do ganado e ao final terlle un apego. Aí ustedes, eles pois, son moi traballadores e queren continuar con isto que empezou xa meu pai con isto e nós seguimos. Hai pouco que falleceu meu pai, foi ele que levantou todo isto. Estaba orgulloso. Moito. Cal é máis mandou? Cal é que manda máis? Eso é claro, eso é Alex. Hai que poñer algo de madura ás veces. E aquí botades horas e horas e horas. Botas máis das que pensas, porque eu ao final do día de 24 horas a cadra 16 botos cos animales e botos 4 horas dormindo un pouco máis. E para a festa? Faz un hueco, pero tens que cumplir. Sabes que o sábado hai festa, vas, claro, que vas que eres novo, como ti dis, pero o día seguinte ás 7 da mañá tens que estar aquí cumplindo. E aínda existen prexuizos? Unha che deles. Eso tú falas con xente nova agora e dinlle a que te dedicas e tal, e dirlle que ter vacas, e mirante así como en plan, tiene vacas, sabes? Non te miran como igual, que se estuera nunha oficina ou nun choio calquera por aí. Eu orgulloso de seguir con isto e ojalá moitos anos máis e máis xente nova como a min e como a meu primo que se dedicaran a isto. E desta parte do negocio imos a outra, a carnicería. Pois veña, vamos. Escoita unha cousa, Óscar, faltame, Alice, onde vai? Está na carnicería xa. Veña, que estar ca macheta aí, dalle pedazo. Pero, con todo o cholo que hai... Xa está, onde estabas, mi madriña, verdad? Porque ahora estamos na carnicería, que esta é a outra parte. A ti que te presta máis? A ver, a carnicería tamén non me gusta, tamén me gusta. E aquí, o primo que? A estes animales. Perfecto, entón, non? Sí. Concha, ti esa nai de? Óscar, Entón, esa tía de? Alex. Que tal aquí na carnicería? Bueno, bastante ben, non hai problema con eles, aprenderon rápido, teñen algo de ganas. Rapaces novos aquí atendendo na carnicería. Ten que ser, Que tal atenden? verdad. O que pasa é que aquí a carne cobra la que non la regala. Ois, hai orgullo por este negocio. Ai, claro que é. Esperemos que siga así e que vai a máis. Terceira xeración. Esperemos que sigamos terceira e ojalá xa unha cuarta. Di que sí, aí, di sí. Pero hai tempo aínda, non? Ainda hai que fabricala, pero...